Boas, hoxe con este vídeo imos comezar a estudar a poesía de finais do século XX e inicios do século XXI. Esta correspóndese co 10º tema de literatura galega que entra na Sabao. Para comezarmos imos facer primeiro unha contextualización xeral e esta pasa por dicir que dende os anos 70 a literatura galega asistiu a un momento moi dinámico, emprendedor, por varios factores. Por unha banda, coa caída da ditadura franquista comezan a recuperarse moitas liberdades de asociación, para falar e publicar en galego, etc. Ademais tamén favorece a creación literaria na nosa lingua o novo marco político administrativo, é dicir, Galiza xa é unha comunidade autónoma e vai ter un estatuto de autonomía propio. Ademais destes dous factores, e tamén por mor destes dous factores, temos tamén o nacemento de editoriais, o que fai que incremente o número de títulos publicados. Nacen tamén revistas onde os autores se dan a coñecer e xorden un montón de certames, encontros literarios onde varias autoras publican antoloxías. A partir dos anos 80 imos ver como as autoras comezan a abandonar progresivamente a temática social propia dos anos do franquismo en busca de novas estéticas. E ademais aquí hai un factor clave no contexto, é que a lingua galega incorporase ao ensino, co cal o mercado de obras de literatura na nosa lingua amplíase considerablemente e xorden aínda máis editoriais, como é o caso de Edicións Xerais, que abre en 1979 e aínda sigue a publicar títulos nos nosos días e a ser unha das editoras con máis relevancia. Se temos que destacar un ano, este é 1976, porque é o ano onde comezaría este tema, xa que se publican unha serie de obras que supoñen un cambio de rumbo na poesía, principalmente dúas, Con pólvora e magnolias de Xosé Luis Méndez Ferrín, que xa estudamos anteriormente, e Mesteres de Arcadio López Casanova. Esta ruptura amplíase e consolídase co poemario Seraogna de Afonso Pexegueiro. Pero ademais de establecer unha ruptura, a poesía destes anos tamén reivindica poetas esquecidas, tanto da nosa literatura galega como da literatura universal. Agora imos pasar a falar da poesía dos anos 80, dos anos 90 e da década dos 2000. Porén, non podemos falar da xeración dos anos 80, xeración dos anos 90 e xeración dos 2000, porque na poesía dos 90 imos topar autoras dos 80 e na poesía dos 2000, dos 80 e dos 90, e a nivel biográfico isto non sería moi correcto. Ben, xa hai un problema a hora de estudar estes últimos temas que vou facer neste vídeo e nos dous seguintes, é que conteñen unha cantidade de autores e autoras inmensa, porque ao estar tan próximos no tempo non sabemos realmente cales deles trascenderán, marcarán un verdadeiro cambio ou serán realmente relevantes co paso do tempo. Ademais, non hai suficiente investigación sobre estes tres temas. Entón, para solucionar un pouco este problema, eu o que vou facer é centrarme sobre todo nas características xerais da poesía de cada década, e si citarei algunha autora ou algún autor, pero isto non quere dicir que sexan as máis relevantes e que sexan as que vos teñades que citar nos vosos temarios. Se nos vosos apuntamentos aparecen outras diferentes, podedes cambialas polas que cito eu. Pero como sempre, creo que o máis importante é quedarmos coas características xerais e non tanto facer unha listaxe de autor-obra, como digo sempre. Ben, dito isto, imos comezar coa poesía dos anos 80. A poesía dos anos 80 estaba caracterizada por unha grande tendencia cara ao culturalismo. E que quere dicir isto do culturalismo? Pois que facían a súa poesía menos accesible, cunha linguaxe máis elaborada e frecuentes referencias tanto mitolóxicas como históricas. Dentro desta tendencia a complicar os seus poemas, tamén topamos unha marcada preocupación estilística, porque nas súas obras predomina a beleza sobre outras cuestións morais ou de contido. Están cheos de recursos retóricos, imaxes, metáforas, anáforas. Os versos son moi cuidados en canto a rima, métrica, de feito chegan a empregar versos clásicos. Ademais, tamén atopamos unha frecuente intertextualidade. Isto quere dicir que dentro dos propios poemas o autor dialogaba con outras voces da literatura galega, da literatura universal, por exemplo, incluindo unha cita doutra obra ao comezo. Pero eu creo que unha das características esenciais é o existencialismo co que escriben. É bastante frecuente atoparmos como o autor expresa o seu sentimento de soidade ante o mundo, se sinte derrotado e quere fuxir de todo o que o rodea. Outra característica bastante salientável é o experimentalismo. É dicir, na búsqueda desta linguaxe poética elaborada, comezan a experimentar con novas formas, romper co que xa estaba establecido, e para acadar este experimentalismo fíxanse noutras culturas, en Europa, e por isto dicimos que outra das súas características é o europeísmo e o cosmopolitismo. Como xa comentamos no contexto, é frecuente o abandono da temática social, e por isto asistimos a unha grande apertura temática, dentro do que compre destacarmos o descubrimento da temática erótica. Ben, despois de falarmos de todas estas características, tamén debemos falar de que as poetas desta época xúntanse en colectivos, e dentro destes colectivos compre citarmos polo menos dous. O colectivo Cravo Fondo, que está caracterizado por ter unha poesía moi intimista, lírica, que acaba desembocando en obras cheas de cultismo e clasicismo. E dentro deste grupo a min sempre me gusta destacar a Elena Villar Janeiro e Xesús Raba de Paredes. Outro colectivo tamén bastante
bastante importante é o grupo Rompente. Como o seu propio nome indica, rompente vén de romper. E eles o que facían era romper con toda a poesía anterior, reaccionar bruscamente ante ela para innovar, asimilando as vanguardas e moitas veces incluindo o espazo urbano. Aquí sí que temos un autor moi importante que non debemos esquecer nos nosos temas, que é Antón Reixa, e dentro del podemos citar dúas obras: Silabario da turbina e A dama que fala. Nos anos 80 comezan a aparecer voces femininas cun marcado discurso feminista que despois veremos máis en profundidade nos anos 90, pero aquí podemos citar a poetas importantes como son Pilar Pallarés, Xela Arias ou Ana Romaní. E se queredes ampliar xa máis os vosos temas, tamén podedes citar dentro dos poetas en xeral desta década a Manuel Forcadela ou Manuel Rivas, pero isto sería para ampliar, xa digo. Ben, pois pasando a falar da seguinte década, a poesía dos 90 segue fundamentalmente a ruta marcada pola poesía dos anos 80. De feito, hai moitos autores que publicaron nos anos 80 que tamén publican nos 90, pero estes engádenselle novas voces, que empezan a reivindicar unha linguaxe máis sinxela, incluso chegando ao coloquial. E dentro desta sinxeleza chegamos a topar un aproveitamento do cotiá, da anécdota, para incluílo nos poemas. Para promocionarse, as autoras crean novos espacios editoriais, recitais, revistas, volumes colectivos, e tamén topamos grupos poéticos, e dentro destes destacou o Batallón Literario da Costa da Morte. Tamén é moi característico desta poesía que transgreden os xéneros literarios. É dicir, por exemplo, topamos un poema con forma de diario, como é no caso da autora Xela Arias, ou tamén poemas que son narracións, como no caso de Fran Alonso. A temática volve ser moi variada, pero neste caso comezan a recuperar un pouco a poesía social, con temáticas moi actuais como poden ser o pacifismo, o feminismo, o ecoloxismo. E aquí sí que non se nos pode esquecer o importante discurso feminino de carácter feminista. Nel, as autoras cuestionan o amor, o sexo, o xeito que temos de entendelo e os mitos femininos tradicionais. Moitas das autoras que se inscribiron dentro desta liña escribiron nunha revista de estudos feministas que se chamaba A Palabra Silenciada. E para rematar, aquí tamén vou volver dicir algúns nomes relevantes dentro da poesía dos anos 90, pero xa vos digo, vos podedes escoller aquelas que aparezan nos vosos apuntamentos ou que vos semellen máis importantes. Eu acostumo destacar a Chus Pato, Miro Villar, Yolanda Castaño, Emma Couceiro e Olga Novo, pero xa vos digo, isto é máis ben unha decisión persoal, porque non hai suficiente investigación para saber se estas autoras realmente van ser as máis importantes desta época ou as que máis van influir nos anos posteriores. Ben, e dito isto, xa chegamos á poesía na década dos 2000. Aquí topamos unha grande heteroxeneidade de estilos e temáticas, é dicir, cada quen escribe o seu xeito e trata os temas que máis lle interesan. Na década dos 2000 xuntanse autores dos 80, dos 90 e novas voces. Pero estas novas voces continúan fundamentalmente as liñas anteriores. E podemos destacar algúns poetas como Xiana Arias ou Berta da Vila. Aquí o interesante é que as poetas comezan a explorar métodos alternativos para a difusión da súa poesía, como poden ser blogs ou páxinas persoais. E aquí eu destaco sempre tres feitos ou avances en canto á literatura galega, que é que se crearon os primeiros portais de textos poéticos, como pode ser o Que do Mundo. Tamén se crearon as primeiras edicións virtuais como Illa Dentro, de Rafa Villar, e as primeiras webs de autor, como E tío navío na noiva noite, de Gonzalo Navaza. Dentro de todo este contexto comeza a falarse xa dos ciberpoetas e da ciberpoesía. Ben, pois ata aquí chegaría o noso tema, e o meu consello para cando comecedes a estudalo é que non lle deades moita importancia neste caso aos nomes de autoras e autores, senón que teñades unha idea clara do contexto en xeral cos tres títulos, ou polo menos os dous que comezan a ruptura, que teñades tamén claras as características de cada período. Por exemplo, eu salientaría nos anos 80 que os poemas se fan máis complicados, con máis tendencia ao culturalismo, mentres que nos anos 90 se simplifican, e nos 2000 aparecen novos xeitos de promocionar a literatura, destacando os chamados ciberpoetas ou a ciberpoesía. Ademais, tamén sería interesante lembrar sobre todo a evolución da poesía social, que se perde bastante nos anos 80, pero nos anos 90 volve con temáticas novas e sobre todo cunha liña feminina moi importante. Non debemos esquecernos desta liña feminina. Agardo que este vídeo vos servise, como sempre, e con este xa só nos quedan 2 vídeos de resumos, pero lembrade que eu despois de todo isto teño pensado facer máis vídeos de apoio, é dicir, comentando textos, obras, traxectorias de autores. Se vos gusta o que estou a facer, podedes apoiarme deixando un gústame, suscribíndovos, compartindo, que iso a verdade sempre axuda e xa somos máis de 260 persoas na canle. Entón quero repetirvos que moitísimas grazas, e eu sigo aquí e podedes preguntarme calquera dúbida que teñades nos comentarios tamén. Así que un saúdo, moitas grazas como sempre e ata a próxima, que será coa narrativa de finais do século XX e inicios do XXI.